Arroz en cantidades industriais e a palada limpa cara aos noivos. Estes ingeniosos amigos dos recén casados meteron 500 kilos de arroz nunha escavadora e dende aí, xa vedes, lanzáronos en piedade. Pasou nunha boda en Brense o pasado sábado. Despois de pintar de branco a noivos e convidados, montaron un sofá no cazo da escavadora, sentaron a parella e paseárona polas inmediacións da igrexa. Ollo dato porque a escavadora, que é da empresa de Brian, o noivo, ata aí rotulada cos nomes dos contraíntes. Mi madriña, Rocío, pero vendo estas imaxes, quedei preocupado. Normal. Como estará xa ese matrimonio despois de tanta palada de arroz? Que cabeza dolorida, porque, meu Deus, o que lle caeu en riba. Mi madriña, 8:10 da tarde. Brian, Yolanda, moi boas tardes. Hola, boas. Eres Yolanda, non sabía moi ben quen estaba ao outro lado do fío telefónico. Yolanda, estades ben? Sí, estamos vivos, respiramos. Oye, Yolanda, é que vamos a ver, porque a escavadora, efectivamente, de Brian, o que non sabíades vos é que o cazo da escavadora de Brian, aparte do que estamos vendo, que me gusta un pouco máis, podía levar ata 500 kilos de arroz. Sí, é máis que tuveran que máis lle poñían, pero bueno, ainda foron vos dentro do que cabe. Home, Yolanda, eu non sei se vos xa sospeitabades algo, se os vosos amigos son aduaneiros, porque dende logo a que vos formaron nun momento. Sí, son, xa nos estuveron avisando durante as semanas anteriores, preparándonos nelas tamén, pancartas, rolos de erva seca na porta, encintándonos os coches, patos na bañera. Bueno, foron facendo así xa, dándonos avisos. Entón, claro, o día da boda non podían defraudar. Claro, Yolanda, vos que os coñecedes ben, seguro que xa sospeitabades que algunha iban a armar. Pero claro, sí. Eu non sei se tiñades idea de que iban coller as excavadoras, ademais poñelas tan bonitas como as puxeron, aí estamos vendo o nome rotulado e a palada limpa de arroz. Que onde sacaron tanta arroz, miña filla? Porque non é fácil, Pois non o teño claro, pero era de animales, porque manchaba aquela cousa. Mancaba, non? Manchaba, dame Ai, manchaba, entendín mancaba, que tamén, supoño. Manchaba, no, a verdade é que por os kilos que levamos non houbo nin daños, quedou todo limpiño, recollido. Así me moi gusta. ben, fixérona, pero recolleron todo, Me alegro de saber que non houbo danos, Yolanda. O que pasa que, claro, No, bueno, no. pois vos xa estades ao mellor máis afeitos a estas cousas que fan os vosos amigos, pero non sei os convidados, e tanto manchaba ese arroz, se non lle parecería mal a algún. Nada, os invitados son como a nós, non houbo nadie que lle parecera mal, disfrutámoslo, foi un día, a verdade é que increíble. Yolanda, pero falamos do arroz, de todo o que levaba, pero tamén vos veixo subidos a vos o cazo. Como fixeron? Sí. É outro cazo? É o mesmo cazo xa tuneado con sofá? É o mismo, que Sí. pasa que puxeronlle un sofá con unha funda e deronnos unhas palomiñas, paseamos por ali, bueno, non lle faltou un detalle, a verdade é que curraron un montón. Con amplas vistas, entón, non? Dendo cazo, Sí, víamolos a todos. E ata montaron aí unha neveira ou conxelador improvisado, non? Porque vemos aí o xeo dentro de sapá, con todo cervexas e refrescos, pos convidados tamén. Sí. No, eles pensaron en todo, a verdade é que non se escapou un detalle. Bueno, así dá gusto, así Non dá gusto. faltaba un perexil. Non sei se estás a Brian cerca. Ou Sí, que está aquí, Ainda está sacando os grans da roda gorxa, non? Supoño que non poderá falar moito ou que. Brian, un saludo, meu home. Estás aí, verdad? Todo aquí. O almidón mancha o cazo da pala ou non mancha o cazo da pala? Nada, eso despois Está todo xa lo limpo. acusar. Bueno, rapaces, pois antes de nada, vivan os noivos, moitos parabéns. E, oi, con amigos así, chegades a fin do mundo se fai falta. Sí, Grazas por estar connosco. Segurísimo. Veña, moitas gracias. Picazo. Chao.